máis importante? É unha consecuencia de moitas cousas, quizá o rematar o ano inaugurando o Pazo da Cultura, que, a ver, é un símbolo en homenaxe á cultura, o mismo que cando se fixo o Concello, pois a Casa Consistorial necesitaba un Concello novo, etc., que foi un traballo de 3 anos aproximadamente, cunha inversión importante. A ver, non é que é dos temas de fin de ano que resume un pouquiño pois, o poder económico, a capacidade de xestión do Concello con respecto a outros e que representa pois, o esforzo de Narón por poñer a cultura que xa estaba a gran altura, darlle un contenedor para que pudera representarse ali moitos actos, a da parte que leva escolas para os alumnos de música, teatro, etc. Ese é o edificio. Despois hubo, durante o ano, terminar o sector 4 de Río do Pozo, empezar a vender parcelas no sector do Río do Pozo, empezar a abrir un polígono novo que casi que se habla moi pouco del, pero que son 800.000 metros cuadrados nas lagoas, que se están urbanizando aí con máis de 4 millóns de euros, e se avanzou moitísimo en un centro de atención á terceira edad que vai ser espectacular, apareciche que leva jacuzzi, leva música, sala de festas, leva inclusive axencia de viaxes propia, que esperemos que se inaugure alá polo mes de abril. É dicir, Narón é unha continuidade, é un proxecto que ten a ventaxa con respecto a outros proxectos municipales, en primeiro lugar, que ten proxecto, que outros non os teñen, esa é a primeira ventaxa, e a segunda ventaxa é que ten unha continuidade na dirección que vai levando eses obxectivos a corto, a medio e a largo prazo e inyectándolle financiación a través dos distintos presupostos. Por lo tanto, Narón é un concello en marcha. Para empleo, Narón vai invertir 16 millóns de euros, que isto vai bater o récord en toda Galicia por inversión per cápita. É dicir, inversión, non de presuposto, inversión nova, é dicir, creación de traballo e de empleo. Estamos a punto de leválo ao pleno, que hai que leválo antes do día, me parece que é do día 14 de xaneiro, e será tamén outra continuidade do que estamos a facer, porque Narón considera unha empresa de carácter social en onde nós temos que ilusionar aos veciños, ao sector empresarial, á sociedade narorense en xeral, de que o futuro é distinto e o estamos demostrando, como algunhas, non sempre acertamos o 100%, co despegue económico. Onte nos mandaron as cifras do INEM, do INE, do Instituto Nacional de Estadística, perdón, o ano pasado crecimos 600 habitantes, fai un ano, porque as mandan cun ano de retraso, non? A primeiros de xaneiro do 2008, ou deste ano, ou a 31 de diciembre do 2007, que é o mismo, xa temos 37.000, parece que son 80 habitantes. Estamos a 300 de Vila García, nos levaban 600, nos crecimos máis que eles. Pero ao día de hoxe estamos en 37.700 e pico, é dicir que é unha media de 700 habitantes ano, que iso é moitísimo, non? Un proxecto moi importante que deu un pequeno paseniño neste ano 2008 e que no ano 2009 terá un pulo grande, pero sobre todo no 2010, é ese novo centro de saúde do municipio de Narón, que dende logo é moi importante para os veciños e as veciñas. Claro, a ver, o tema noso que non se dá moitas veces, desgraciadamente, é así, a colaboración entre a Xunta e os concellos. Normalmente non se dá. Pero, bueno, desta vez, aproveitando a boa disposición do director da área sanitaria daqui, de Ramón, Moncho, que é o jefe, posto en contacto con nós, etc., e nos iban a facer un centro de saúde pequeniño para un barrio como era Xuvia, discutimos, falamos, eles iban a gastar 2,5 millóns de euros, nós vamos a poñer outros 2,5 millóns de euros pasado, e vamos a correlo un poquinho máis hacia a ponte que hai de viaduto de autopista, pois para facer un centro de saúde en cara tamén hasta que Narón acade os 60.000 habitantes, é dicir que máis comodidade, mellor aparcamento, máis médicos, algunha especialidade, radioloxía, etc., e salir da situación de agobio deste centro que se fixo fai 12 anos cando Narón andaba aí polos 27.000 habitantes e que ora se quedou obsoleto e demais incómodo. Encima, recuperamos ese edificio para o Concello, que tamén ten un valor, por lo tanto non damos todo, recuperamos un edificio,
que está valorado en 1,5 millón de euros, así que, ben, e ese edificio pois, o dedicaremos a todos os servicios sociales do Concello, dicir que o Concello se ten que destacar moito, non só polas obras como teatro, que está ben, sino polo servicio que fai pois, para os maiores, para a terceira edad, para a xente a ver que ten minusvalías físicas ou psíquicas. O Concello ten que avanzar en paralelo, non pode dicir só creo industrias e non creo rúas, que non, hai que crear rúas, hai que crear plazas, hai que crear zonas verdes, hai que crear servicios sociales, hai que crear cultura. Se fixo unha biblioteca que é modelo, que está aí, inaugurada no ano 2002, que é unha maravilla. En un momento no que inevitablemente todos temos a palabra crise na boca todo o día, Narón pon en marcha ese cuarto sector do Río do Pozo, tamén van comenzando coas lagoas. Non hai ningún medo a que as industrias se asenten ali. A ver, a crisis lamentablemente ten a cidade de Ferrol. Entonces, eu digo lamentablemente, eu falo como ferrolano, non acertou nos seus gestores durante os últimos 20 anos, é unha cousa, é mala suerte ou é que se fai adrede, eu xa non o sei, non? Aí pido a responsabilidade aos grandes partidos políticos que están poñendo a seus gestores, non? Pero si, a ver, si en Narón crecemos en número de habitantes e Galicia non crece, ao contrario, baixa, e se na comarca somos os únicos que temos ese crecimento, aí vamos a contra dos demais, hai unha diferencia, non? Se nosotros non pasamos anos e anos falando de que faremos San Pedro de Beleixa, ou Sisí, mañá non, etc., senón que se pon en marcha o sector 4 do Río do Pozo, que é 1 millón de metros cuadrados, e se está preparando as lagoas, que é na carretera de Cedeira, 800.000, e se están vendo as máquinas, bueno, todas están paradas, están en vacacións, abrindo rúas e urbanizando máis chan industrial. E se encima no sector 4 do Río do Pozo logramos en plena crisis vender xa o 35% do polígono con algunha empresa espectacular, como unha empresa de biodiesel, outras dúas empresas dedicadas á fabricación de paneles fotovoltaicos, e pues, pequenas empresas, etc. Home, a crisis é menor que no resto dos concellos da comarca de Ferrolterra. Se todos fixeran o mismo, non habría tanta crisis. Si fomos capaces de estar ahora mismo con a crisis do sector da construción, todavía estar en fabricación en Narón cerca de 800 viviendas, entre viviendas e pisos, inda que a venta baixou, a ver se ora con estas baixas de Eurovivos que estes días que están dicindo e tal, adianta, que somos capaces de facer plazas e tal. É dicir, Narón ten a crisis xeral, que se non existise os polígonos industriales, se non existise o que tal, esta comarca non sería crise, sería hundimiento. Tírate conta que máis de 12.000 empleos directos, que é moito, que estou a falar, 12.000 empleos directos salen dos polígonos industriales de Narón. E indirectos non os teño calculado, pero polla a mitad ou máis, non? Transportistas, mantenimiento, xente de limpieza de locales, vigilancia interior, etc., etc. E isto foi feito de alguna forma contra marea, porque naceu no ano 87 ríndose de nós, non? Lle chamaban o polígono do Río do Toxo, a donde van estes que non teñen un goberno amigo na Xunta nin na Madrid e tal, que se creen, nosotros temos que vivir da Bazán, porque isto era, digamos, o rol que lle daban a Ferrol, e nos querían meter a todos no mismo allo, con lo cal isto sería unha curva que cando ao sector naval sabes que ten unha punta de traballo e depois baixa, e encima ahora dependendo de barcos de guerra moito peor, aí está o que pasou en Astano. Isto naceu como venganza, no bon sentido da palabra, de unha promesa que se fixera no ano 84, de que cando se fixo a primeira regulación de Astano, eu son traballador de Astano, iban a facer unha fábrica de vidrio. Eras tú moi nena, seguramente non te acordes, pero aí hubo unha promesa de que iban a ter a gran fábrica de vidrio para a comarca con miles de postos de traballo. Vindo o fracaso, bueno, e entre paréntesis, esta comarca ten tantas promesas incumplidas que sería unha lista enorme.